Veña, Xavier. Fran. Ali. Melchor. Isi. Yapa. Lidia. E David. Ben, Isabel, o primeiro a día de hoxe da clasificación, quen é? É Isi. E imos falar con Isi a ver como ten o corpo despois deste gran éxito outra vez. Sí. Que tal? Bueno, que o de sempre, quedo sempre sin voz porque falo con todo o mundo e xa non me dá a voz pa máis, estou como unha cabra vella ajanada, non dou berrado máis. E darlle gracias a todo o mundo que vota, a todo o público, a todo o mundo que sempre me apoia, e pola calle a xente que outro día fun á feira á Estrada. E dicíame a xente pola calle, botei, saiches ti, falabas moi rápido, non te entendía. E eu dixo esto e tal, era así, xa sei o que dis, que gracias, todo, moi guai. E darlle gracias a todos. Isi, ti ou calquera outro dos nosos aspirantes, aparte de ser a nova estrela da televisión de Galicia, vai ter un importantísimo regalo. Un regalazo. Un regalazo. Ahora, dalle a volta á bola, que é de millo toda, e pasamos con Eli e máis con Lidia. Así foi como Petete demostrounos que esta banda sirve para moitas cousas. Que pensaban? Que servía solo para chunda, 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 así, antes e despois dos intermedios? Pois non. Por exemplo, hai momentos no programa de moita tensión. Todos querémonos moito, pero nalgún momento mellor unha mirada máis torcida ca outra pode sentar mal e pode suceder algo como esto. Ah, Lidia. Carajo, que man tan pesada tes, amiga. Claro está que despois dunha cousa así, a tensión sube e pode pasar algo como esto. Carai, a cousa vaise quentando. E despois de quentarse tal, o millor é facer as paces. E que tal un baile? Xa está ben de bailar. Xa está ben, sí. Efectivamente. E despois de bailar, hai que recordar eses momentos non tan lexeiros, así como de tensión. Esa tensión que te prende no estómago, te aprieta así e te enxa un pouco e é unha cousa. Claro está que despois destes retortijóns non hai nada mellor que estirar a columna. Verdad? Está visto. Sí. Está visto que esta banda sirve para moito, máis ben para todo. E o que mellor fai é tocar. A banda do Rei. Javier, Edu, El Rulos, Rodrigo, Javier, Edu, El Rulos, Rodrigo. Guau, que ben o fixeron! Lidia e Ali, noraboa, eh? Moitas gracias. Que ben, que me... Bueno, vaime vir esto pa presentar cousas, unha sinerxia, complementarme ca banda por exemplo, vostedes fíxense nisto. Señoras e señores! Amigas e amigos! Bueno, que pasa, Piti? Estamos o que estamos ou non queredes? Intenta outra vez, ao mellor. E agora con todos vostedes... O... Deixemos quedarnos. Sí. Parece ser que a Fernando Parece que sí. fáltache Ben, Ali. concisión. Mellor será aí que unha demostración, home. Está a mirar aquí. Sí. Que? Pareceuche ben? Ben, Ali, será mellor que presentes ti o que ven agora, Ah, porque veña, este pois. es... Paréceme ben. Vaite para lá. Bueno, pois eu vou presentar as novas de segunda man, que veñen da man de Melchor e Xavier. Moi boas noites, señoras e señores. Boas noites, Melchor. Boas Como andamos noites, polo Parano? Xavier. Moi ben, con aire, como sempre. Boas noites, señores. Bueno, hoxe traio unhas noticias. A primeira é bastante dura, eh? Se divorcia tras descubrir la lista para su entierro elaborada por la esposa. Pero isto hai que explicalo, Xavier. Claro. Resulta que era un matrimonio rumano normal, co seu can, o seu coche, os seus fillos, e un día chegou o marido á casa, foi ao armario, abriu o armario e veu un vestido de viúda. Xa lle pareceu un pouco corto, pero a súa sorpresa foi cando no chan do armario veu unha lista que puña un traxe da tala do meu marido, unhos zapatos para o meu marido, unha gravata para o meu marido, pero xa se empezou a mosquear cando leu na lista dúas coroas, unha caixa de pino, non comprar máis cianuro, cobrar o seguro e irme co querido. A má muller tiña a cosa ben pensada, eh? Eu dígoche a verdade, Xavier, a min faime esto a miña muller e non me divorcio. Prefiero quedar viudo. Tes razón. Dalle, dalle con outra porque esta é moi triste. No, é que todas as noticias que temos hoxe son tristes porque, mira esta. Apuñalan en Ibiza a un home porque tardaba moito en saír do baño. É que hai cheiros que matan, dígoche a verdade. No, pero non foi polo cheiro. Ah, non foi polo cheiro. Foi porque o tío quedou dentro do baño o tempo que lle deu a gana. Pero vamos a ver, Melchor. Ti vas de churrascada. Tes o bandullo cheo. Sí. E queres ir ao baño, e non te pos de mala hostia cando sabes que está un tipo aí e ti darlle o pestillo e fai clac, clac. E o tipo non sale. Sigues outra vez no pestillo. Clac, clac. E o tipo nada. Ois que tira da cisterna, parece que vai sair, e o tipo sigue dentro do baño. A mí paréceme normal que cando saia te mosques e lle metas dous navallazos polo menos. Pois tes toda a razón, macho. E aínda tuvo sorte que tuvo unha morte rápida. Sí. O tío seguro que saleu, apuñalouno e díxolle: e voume porque teño que ir ao baño. Bueno, déixate destas cousas. Vamos a falar de estadística. Esta noticia é de estadística. E son os datos moi fríos. Fríos, a mí parecen máis ben quentillos, eh. Bueno, tes razón. 100 millones de coitos, que se di pronto. La Organización Mundial de la Salud estima que 100 millones de parejas hacen el amor en un día cualquiera. Que me dis eso? Eso, 100 millóns de coitos nun día calquera. O sea que nunha hora son 4 millóns de coitos. O sea que nun minuto son 60.000 coitos, máis ou menos. O sea que nun segundo son máis ou menos 1000 coitos. O sea que ahora no Paraño... Plin! Ou agora mismo en Chantada, plin! O mismo en Pequín, plin! O sea, a solución é máis plin, plin, plin. plin. Tes razón. Oiches, pero eso, 100 millóns de coitos un nun día normal. Onte á noite houbo 100 millóns un. Non me digas que onte... Sí. Perfecto. Eu, hoxe, se non vou moi cansado, 100 millóns dous. Bueno, un aplauso, un torero este home. Que máquina. Increíble. Pero ti que eres un rapaz novo. Home, de vez en cando tamén me coito un pouco. Que profesión crees ti que che sería mellor pa ti? Unha profesión de futuro. De futuro? Home, eu que sei, un político que gana ben cartos, que vive ben. Sería unha boa profesión. Perdín o micro, esto pasa no directo en todos, eh? Ah, non te preocupes. En Estamos todos. na casa, estamos na casa. Hasta no telediario. Claro. Pero mira, a mellor profesión que podes escoller é unha que ten un alemán que coñezco eu que se chama Ulf Buch. Ulf Buch. Xa ten nombre de peido, tipo. Sí, a ver. E sabes a que se dedica? Pois non che A culomancia. Culo. A ler o cu da demais xente. Adiviña o futuro polo cu. Pois se adivinara o futuro Mira. a algún compañeiro meu, iba a ver negro. Por qué? Porque o ten moi sucio. Ah, mira, mira a foto como lle está aí tocando o cu a señora. E págalle porque lle mira o cu. Pero quen? A señora ao señor ou o señor á señora? No, a señora ao señor pa que lle lea o cu. Que lle lea o cu. Sí. É unha noticia que non ten máis. O sea, lelle o cu. Estas son as noticias que temos hoxe no noso telediario. Bueno, pero unha cousa. Si sabes que vén sempre despois do telediario? Despois do telediario sempre vén o tempo. O tempo. Nós os galegos somos especialistas en falar do tempo durante moito tempo. E o noso amigo Fran foi buscando pola rúa xente que falara do tempo. A ver, dalle o vídeo. As brigadas climáticas do Rei da Comedia nos desplazamos hoxe a un lugar de clima e flora tropical. Bueno, que lles parece a vostedes este inverno? Es un invierno que está moi crudo. Esto de quen é culpa esto? A culpa de que sei eu, de quen o manda. Porque hai alí unha arriba que está mandando. Eu din que, señor, que din que é un cantamañanas como Felipe aproximadamente. Dios se está poñendo en contacto con nós. Eses dados que se van á luna e deixaron retillado alí, ó, deixaron mal retillado. Os chapuceros que foron á lúa dos astronautas yanquis deixaron todo feito un cisco. Claro, debido a la humedad, Galicia es Galicia y Castilla, pues es Castilla por lo contrario. Será culpa de San Pedro, que é o que ten o mando do grifo. É do fulano, dice de lá de arriba. Os curas son os primeiros mentireiros que hai. Ala, ahora toca despotricar contra os curas. Os curas fan como os cucos, poñen os cucos poñen os huevos no niño das outras aves e van outra ave e críallos. Que lle parece o refrán que di: con marzo chuvioso e abril ventoso, sae xullo feito un asqueroso? Ah, eso parece o programa isto moi ben, ó. Que o lema é que eu pregunto o que queira, vostede me responde o que lle dá gana. Algún refrán? Eso mismo, que o tempo erosiona. Sócrates. A ver, Aristóteles. Sabe algún refrán relacionado co tempo? Sí, o tempo vén malo. Cando chove quente o sol, ando demo por Ferrol. Debiu comprar un piso en Ferrol. Claro, quen eu? O demo. No, teño un fillo alí traballando eu en Ferrol. A moda de verán deste ano inclúe de serie o paraugas. Sí. O noso ranking dos xistes. E así, antes de nada, ímoslle presentar os fabulosos premios. O primeiro premio, este espectacular sorriso. Quen non querería un sorriso como ese? Vindo así, desmontable, descapotable, o mellor, animábame ata eu. Pensando ben, Isi, ti non é que tiñas problemas cos dentes? Eu teño unha muela picada, pero non sei cal é, espera. É esta, a do juicio. Mira, despois falamos, o Non podo mellor quitar, Sabes? doime que non aguanto, toda picada. O mellor se lle quitamos esta non o nota ninguén. Ímolo poñer aquí, despois falas comigo, vale? Sí, ó, nestes dentes. 5 euros é túa. Miña nai puxo os dentes, espera que vou dicir que me acordou agora. Miña nai puxo os dentes e berro seguido con ela porque quítaos pa comer. Pa que os puxo? Seguido, pa comer, os dentes non dá comido. Sigue, sigue. O que te diga eu, os dentes é o mellor dos premios. É que me dicen do botafumeiros. O botafumeiros é para aquel chiste. Aquel que é máis doado de contar e máis difícil de sacar para fora. O peor dos chistes, o chiste malo. Pero o botafumeiros non está mal, moves todo, é riquiño, a min gústame, brila. E agora, imos falar do noso ranking. Porque no noso ranking aí sucedeu unha cousa moi especial. No terceiro posto tiñamos a Antón Reixa. E escalando posicións, agora nese mismo posto temos a Ovidio González. Ovidio González que nos contou un chiste moi simpático, un clásico sí, pero ímolo ver mellor. Adentro co vídeo. Bueno, un de vascos. Entran cinco vascos a un restaurante en Madrid y dicen: "Bueno, pues tráenos para empezar 7 kilos de chuletas y despois ya iremos mirando". O camarero ponlle 7 kilos de chuletas, volve alí ao rato e dice: "Bueno, vamos a seguir con un par de terneritos, pero en terneritos enteros, eh?" O camarero xa se empeza a mosquear, non sei que, dice: "Ui, estos, non sei que", pero ponllos pápanos. Dice: "Bueno, vamos a seguir con un par de lechoncitos, vale? Pero que estén bien pasaditos, eh?" O camarero xa non pode máis, ponlle e dice: "Oi, estes vanse que terar comigo a factura que lles vou pasar". Despois de 4 horas de comida, levántase o vasco e dice: "Camarero, podes traerme la factura? Dice, pasa a factura e aparecen 15 millóns de pesetas en euros dos de hoxe. Planta a factura, colle vasco a factura, mira, dice: "Oye, pues, te pedí la factura de todos, no de lo que comí yo solo". Efectivamente, un clásico, un chiste de vascos. Pero agora imos a ter algo moito mellor. Imos a ter un da casa, un dos nosos. O máis chulo. O máis increíblemente increíble. Valga a redundancia. El é Xavier. Pois nada, que resulta que se atoparon un día nas probas de acceso á universidade un madrileño, pijo, un catalán, moi pijo, e un galego, cojonudo. Chegaron ás probas e tiñan que construír unha frase que levara a palabra probablemente. Entrou o madrileño. El otro día me compré unos zapatos nuevos porque probablemente iré a la fiesta que hace Jesulín de Ubrique. Muy bien, muy bien, muy bien. Entrou o catalán e dixo: El otro día tuve que venir en el A3 porque probablemente el Porsche estaba en el mecánico. E claro, chegou o gallego e dixo: O outro día, pola tarde, o meu abuelo traía o periódico debaixo do brazo. E dícenlle: E? E que probablemente sería pa limpiar o cu, porque non sabe ler. Bueno, e agora despois deste conto, déixovos con David e con Ali, que vos presentan o Focín. Aquí estamos. Hola, que tal? Aquí estamos. Bueno, Hola. Antes de empezar o Focín, Ali, se me permites unha cousiña, porque hoxe está aquí a miña irmá favorita, bueno, a única que teño, está de cumpleanos, e quero felicitala, e a banda vai dedicar este temiña. Un beso, Raquelita, guapa. Bueno, pero vamos traballar, pois si no... Sí. Bueno, traballar pa que os que traballan son os que escollen os vídeos, eh? Están empeñados cos vídeos de artes marciales. Sí, sempre salen artes marciales Sempre, nestes bueno, vídeos. a min gústame por unha parte porque sempre quixen aprender karate e ao mellor aquí podo sacar algunha chave en limpo, non? Acórdaste daquela de Son Goku de temos que loitar, arbolar do dragón? David, este é un programa serio, Sí, por favor. serio, bueno. Concéntrate, eh? Sí, como serio o vídeo que vamos presentar ahora. Mételle aí. Bueno, para que señora dides vos, artes marciales de que? Xa veredes, xa veredes. Nós vímonos antes de nada. Sí. Ai, Aí está. Rímonos moito, con Toma. este home. O movimiento. Isto é o que queres aprender ti, Ali? Unha chave desas, así. Unha chave cala de E ali máis na casa. o... Ui, ese non é pino do país, eh? Se fora pino do país non facía así. Madeira mala. Ha de telo Que bicho. salto, fijástete. Como salta. Que Aí vai, mirada. vaille meter. Ui. Gustoume. Creo que saquei unha chave en limpo. Unha chave? Por fin saquei unha chave en limpo, vouche desmostrar. O que? Ai, David. David, tío. Non me quentes, Mira, ven aquí, non é así, mira, escoítame. Me cago en Dios. David! Serios. Diola. Serios, serios. Perdón, Que, perdón. de verdad, eres insoportable ás veces, non se pode estar contigo serios, porque que estamos cos vídeos. Bueno, o caso é que, falando de artes marciales, tamén está o calor. É que ten que ver o calor cas artes marciales. Nada, pero como é o vídeo que vén agora, había que relacionalo de algunha maneira. Ah, vale. Bueno, o caso é que, ti que fas cando tes calor? Ah, eu vou ao congelador, vacío, e meto hielo todo nunha bañeira e métome dentro. Sí, eu, ti, o hielo que vacías, eu métome no congelador. No. En serio, que fas cando tes calor? Pois vou ao río. Vas ao río. Eu póñome debaixo dun piñeiro. Sí. Sí, na Antiguamente metíanse nunha artesa. Nunha artesa. Sí. A mí o que me gusta é pasear por Pontevedra, espido, libre, cual nino bravo, tranquilo. Ui, ya que estou pensando en alto... David, tes a cabeza un pouquiño quente, mi niño. Sí, bueno, mellor Relájate será un pouco. que vexamos este vídeo no que unha persona está buscando un sitio con sombra. A Dalle ver. aí. ¡Al ataque! Ui. ¡Al ataque! Xa pode estar fresco, xa. Ti sabes que... Dime, dime, cuéntame. Espera, déxame que quede. Cuéntame. Meu sogro ten unha besta como esta. Chámase Perla. Hasta o color do rabo é todo igualiña. Pero non fai eses instrumentos para sacar o calor de encima, eh? No, no, a verdade é que visto isto é mellor tomar unha cervexa, eh? Sí, a verdade Aínda que sí. que cando tomas moitas cervezas danche ganas de ir ao baño. A min sí, a ti tamén. Sí, pois isto ten que ver co vídeo que ven agora que ben fiadiño, eh? Ai, que bonitiño, chechiño. Ai, No, en serio. Sí. Na humanidade houbo grandes dúbidas. Existiu realmente o Big Bang? Non sei. Quen pode máis, Batman ou Spiderman? Ou, si Pluto é un can, que carallo é Goofy? E se á noite hai xiada, levarei unha rebeca ou un chal? Ou cantos anos ten Marujita Díaz? Bueno, o caso e a que ten máis preocupada a todos os pensadores e filósofos é por que as mulleres van xuntas ao baño? Non se entende isto. Por qué, qué? Lali? Por qué? Por qué? Porque eso non vou revelar agora. E os homes tamén ides xuntos aos baños moitas veces, ou non? No, os homes non imos xuntos, os homes xuntámonos alí, e se non, mira este vídeo. A ver o vídeo. You got a light, mate? A ver, mira, mira, está facendo as súas necesidades, collendo unha cerveciña, unha caña. Unha caña. Ai, mira, oh. É pa pedirlle lume, é pa pedirlle Sí, lume. Ah, e lavaría a man. Porque os homes normalmente non lavades as mans, eh. Mira, ai, mira pra aí. E que vai facer? Ai, vaille dar lume, claro. Sí. Que? Sí, verdad que está chulo? A verdade é que sí. Ui, que cousa máis... Bueno, é que se teñen que apañar porque... Sí, bueno, está moi ben. Sí, é unha cousa un pouco... Pasa moito, Ti eh. fijaste, tu outro foise sin lavar Mira, as mans. mira, xa acabaron, xa acabaron. Ai, xa acabaron. E agora, señoras e señores, imos presentar algo moi especial. Eu non debería dicilo porque non son o presentador, pero en fin, un home que vai facer un monólogo, que vai facer algo de altura, porque el é unha persoa pois de moita altura, altura tanto na farándula como, en fin. Sí, creo que vai facer un monólogo sobre a infancia. Eu quería preguntarlle se el algunha vez foi infante. <laughs> Non, porque tes un nome que non che vai nada, eh? Ti non debías ser David, tiñas que ser Goliat. Ou non? <laughs> Oye, estaba Pois fixando, este paréceme é un Goliat da comedia. E aquí o deixamos con todos vós. Bueno, eu hoxe estou aquí pa falarvos dun tema que me ten moi preocupado, que é a infancia. Bueno, máis ben a perda dela. Sí, porque a medida que vas perdendo esa infancia, pois vas perdendo naturalidade e daste conta de que tes recordos. Teño cheas de caixas de recordos. Home, tampouco hai que pasarse ca naturalidade, non? Como o meu primo Martín, de 3 anos, que a primeira vez que montou nun avión, aquelo empezou a despegar, dixo en voz alta: «Hostia, como sube esto!» Pero bueno, o caso é que eu fun un rapaz que foi crecendo no campo, eu son do rural. Bueno, exactamente da Picoña, Salcedo de Caselas, aínda que tiven que ir nacer a Vigo porque alí na Picoña non había hospital. Pero me empadronáronme en Tui, que eran donde vivían os pais de miña nai, pero despois trasladámonos á Estrada, aínda que por proximidade botábamos moito tempo na casa dos pais do meu pai, Ferreirós, Vila de Cruces, e despois por último trasladámonos a Pontevedra. Vamos, como calqueira galego. Que pasa? Non podo ter varias patrias? Hai outros que teñen varias nais, e non quero señalar a ninguén. <laughs> Que Bueno, o caso é que, como todos os nenos do rural, ou polo menos no meu rural, alí aprendíamos a conducir dende moi novos, os 10 anos aproximadamente. Entón eu andaba empezando, e alí estaba e díxome o meu tío: «Oe, levo o Range Rover hasta lá». E meteume a primeira e arranquei. Eu, bueno, iba alí, e aquilo a min andábame pouco. E a min parecíame que eu xa sabía porque estaba farto de mirar. Bueno, o mismo despois pasou co Canal Plus, que tamén pensaba que estaba canso de mirar. E... Bueno, non vou falar de manualidades. O caso é que eso, quise meter segunda e o coche apagóuseme. Eu rapidamente volví meter a primeira, veo o meu tío, dixen que non sabía que pasara, volvemos a encender e, ben, non pasou nada. Fomos pa taberna despois, eu co meu palillo, a mirinda, todo un hombrecito con 10 anos, e di o meu tío, de repente, o rapaz quixo correr, meteu a segunda, apagouselle. Mira, se naquel momento me din que David Onomo morre ao final da serie, non me dan un disgusto máis grande, eh? Uf, bueno, daquelas tamén iba a misa, eu fun monaguillo. O que máis molaba era aquelo de salir co cepillo e dicir: «Hai algún devoto pa San San Antonio San Roque». E canto máis rápido e menos entendera, mellor. Bueno, ahora que o penso, Luis Moya debeu ser moi bo copiloto. E moi bo monaguillo, claro, con Carlos Sainz non se entende nada. Bueno, o caso é que ao final da misa, como éramos moi bos católicos, quedábamos os rapaces a catequesis. E aparte porque tamén nos daba caramelos o cura. Pero o caso é que, claro, alí había grupos de todo. Había os que tiñan moitas ganas de facer a primeira comunión e había os que pasaban algo máis. Eu estaba nun dos dous. Os primeiros estaban alí, porque eres cristiano. Soy cristiano por la gracia de Dios. E os outros estaban máis pasotes en plan: «Oi, levaches os ovos de paspallas pa casa?» Non, porque na casa miña nai sempre me anda rompendo os huevos. Claro que a veces o cura levaba uns sustazos porque xuntábanse as conversacións e dicía un: «Por que eres cristiano?» Porque na casa miña nai sempre me anda rompendo os huevos. Bueno, o mellor de todo eran as verbenas, aqueles campos de festa, con aqueles buracazos, alí era imposible non bailar. Ibas pa barra sempre da comisión e cun meneo, <laughs> toma ritmo. E as atraccións? Bueno, o paso definitivo á madurez era cando montabas nas cadenas. Que maldito paso á madurez, porque ti ibas naquelo e dicías, esto rompe, esto rompe, esto rompe. Despois marchei vivir á cidade, pero alí o ambiente xa era máis raro, había xente, bueno, estaban os típicos que iban a Inglaterra a aprender inglés. Nunca vían as mismas películas que a ti. Ti vías Titanic, eles non, eles vían Titanic. Ou Pearl Harbor. O caso é que, bueno, tamén empezábamos a ir a discotecas, claro, na ciudad e tal, e a que daquelas eran pinchadiscos, non había DJs. E o único DJ que coñecía era meu pai. Sí, porque cada vez que facía así algo gamberro na casa, dicíalle a miña nai, DJ ao teu fillo que este calado. Bueno, que conste que hai hoxe moitas cousas hoxe en día que nos volven á infancia, á espontaneidade. De feito, eu desde que teño coche volvíme moi espontáneo, sí, porque cada vez que lle boto gasolina miro o precio e digo, hostia, como sube esto? Moitas gracias. Señoras e señores, ás veces non recoñecemos a valía dos grandes profesionais que hai en Galicia. Os meus compañeiros Ernesto Chao e Morris. El empezou nun casting en Pontevedra. Presentouse ao casting de Pontevedra, fixo un monólogo que el preparou, e vos como empezastes, Morris? Como empezaches ti esto? Pois eu, como quen di, empecé casi con Ernesto, porque ao pouco tempo de empezar... Eu, en concreto, empecé no Instituto da Guía, facendo de Castelao, os vellos. Sí. E ao pouco tempo estaba en Artello, fundamos Artello en Vigo, e aí empezou, mezclamos Artello, Centro Dramático, aí empezou un pouco toda En a a vida escola xa eras digamos, Non. o revoludo, o gracioso, o pillabán, non? Home, sí, era traste, destos que rompían pois un tobillo, a muñeca, tal, pero realmente era traste, non tiña vocación de actor. Sí. Eu sempre digo que eu me atopei co mundo do espectáculo pois porque me atopei cómodo e pouco a pouco me quedei nel, pero nunca fon destas persoas de dicir de pequeno, eu de maior vou ser actor. Non sabía o que iba a ser, eh? Sí. Pero nunca dixen tampouco vou ser actor. E como comezou en ti esa... Pois eu empecé realmente bastante antes que Morris, porque eu tiña 7 anos cando xa facía teatro no portal da miña casa. Os domingos, despois de xantar, cobrábamos £1 a todos os rapaces, facíamos teatro para sacar pro cine. Despois realmente fixe moito teatro aficionado en Ribadavia, que eu penso que é a mellor maneira de facer teatro para aprender, ter moitas tablas, moita seguridade. E logo trasladeime a Vigo e atopei con este e outros da súa catadura, e alí formamos o grupo Xa hai Artello. 20 anos, eu, máis, non. No ano 78, o sea que fai 24 anos que máis ou 24 menos estamos traballando dunha maneira periódica pois xuntos. En pratos combinados levades 7 anos. 8 con este. 8 con este, eh? E é verdade que vos confunden pola rúa, que o que fixestes antes do sketch, que vos chaman Miro e Antón, Sí, e total. pasan cousas, verdade? Zóscanvos tamén. A mí sí. A él sí, A mí sí. A mí non. O sea, non me zoscan, pero claro, o público, igual lles pasará aos que están aquí, é cómplice coas situacións que se dan, non na comedia. E claro, como eu son o cuñado e o que mete todas as argalladas e sempre estou, pois entón eu mellor estou parado nun semáforo para cruzar e veñen por atrás e me cago en la leche, cuñado, zas. Que? Pero ti por que lle fas esa Miriño, tal e cual, non? Pero é por complicidade de... A min todo o contrario, sempre me din, pero ti como aguantas tanto, Antón, Claro, home? claro. Pero que non te engane outra vez máis. Non, non, señora, non, non, que non me engana máis. Que si, a Balbina tamén é bastante rabuda, eh? Claro que ti tamén fas de cada cousa. Bueno, Excepcional equipo de Pratos Combinados. Quero pedir un forte aplauso para ese equipo de Pratos Combinados, de artistas, producción, señor Cermeño, en fin, todos, moi ben. Perfecto. Pero eu quero que contes, Morris, antes falabas ti dunha fábrica de caдаleitos, non? Sí. Unha fábrica de caдаleitos. Por que libraches, Morris, ti da mili? É que eu non sabía o que el iba a contar e eu estaba vendo, dicía, desde logo a ficción e a realidade se mezclan tanto que a veces é increíble e parece mentira. Pois na realidade eu librei a mili como representante de Ataúdes. Eu xa estaba facendo teatro e daquela me casara, o meu pai morrera, e eu xustifiquei, bueno, que mantiña a miña nai e a miña muller como axente comercial da fábrica de ataúdes Chao de Ribadavia, o sea que mirade si se mezcla a realidade e a Eu lle ficción. fixen un certificado falso, pero ti non o digas moito a ver se aínda che mandan a mil agora, eh? No, non creo, eh? Non dou. <laughs> Non dá la talla. E será coincidencia tamén que Isi quera comentarnos algo, non sei. Que queres, Isi? Sí, quero dicir unha cousa. Eu quero felicitalos e decirlle que bueca é un día só á semana, porque teño a miña nai Rosa tola con eles. Se non é Gaioso, é eles. Os platos combinados non os perdo tampouco. E quero dicirlle que me dían un consello aos compañeros meus e máis a min, porque nós tamén fixemos unha serie cortometraje. Bo, non será, perdón, non será como as outras veces dun capítulo piloto que saía, que mira que hora é, eh? No, esta é X. E como lle chaman? Expediente XXX. Que vos parece, Morris e Ernesto, si valorade tamén o traballo, a ver que vos parece. E ten picante, xa o dixo. No, e si, por favor, outra vez non. No, pero non é dese que pensas ti, eh? Non? No. Pero que nos poñan o vídeo e eles que a vexen despois que nos valoren a ver se o fixemos ben e se o fixemos mal e como o fixemos. Dalle, Moreno. Isto é ben misterioso, Scalder. Efectivamente, Maldi. Mirache como irradia luz. Debe de ser algún tipo radiactivo ou algunha arma química. Ou quizáis algo que proveña do espazo exterior. Coidado, Maldi. Móvese algo no interior. Santo ceo, pero que diaños é isto? Se parece un alieníxena. Un alieníxena, o que parece un teletubi. Creo que quere comunicarse con nós. Veño de outra galaxia, veño moi nerviosísimo porque aparcou aquí a nave espacial e non sei se me griparía porque estou tan fumo sin rumbo e non lle mirei o aceite, ten mal o carburante. Non E agora que fago? Non comprendemos o que fala. Quero dicir que aparquei aquí e quero saber a ver quen é que manda aquí, porque non estou nunha parroquia, non estou nunha aldea, non estou metido entre un hórreo nunha caixa, non estou parece unha caixa un difunto. Non sei onde estou metido. E isto perde gasolina, mas pérdeme fumo que non pasei a revisión. E agora teño que pagar a revisión, teño que mirar este coche, que se anda ben, ou esta máquina, ou este aparato. Sigo sin entender nada, Maldi. É que tal vez non quere falar con nós. Con quen quer falar, Maldi? Quizáis coa colexiala sexy que hai detrás túa. Uf, que calor vai. Debe de ser a caixa de cartón esta na que veu o alieníxena. Está calada, Scalder. Podo quitar a roupa? Sí. Mira, Maldi, creo que está sacando a súa antena de comunicación. Scalder, iso non é unha antena. Non? Ah, entonces debe de ser dunha raza superior. Corten, corten, corten. Corten, home, por favor, home, por favor, home, por favor, non pode ser, Isi, home. Deixa Sempre estamos seguir. igual, home, sempre estamos igual. Que eu teña que ser aquí o censor, que vos teña que cortar estas cousas. Pero a estas horas non hai ningún problema. Expediente, repelente, xe. A vos que vos pareceu isto? A mí pareceume fantástico, terrorífico. A mí penso que nos van quitar o posto dentro de pouco, eh. Señoras e señores, sí, Aquí dime, vocalicei, eh? Aquí vocalicei. Sí, no, eso che iba a decir que coa cantidad de texto que temos en Pratos, <laughs> si te ven te contratan. Aí se dixo todo de golpe. Señoras e señores, valoren o traballo de Isi, de no, Fran e de espera, se Albert. lle gustou, que dé un aplauso. Xa está. Vou parar, que tampouco, eh. Este Isi vai acabar con nós. Ernesto Chao, Morris, foi un verdadeiro placer. Xa vos dixen que era un placer que compartírades o traballo cos nosos aspirantes e que compartírades este escenario. Tendes aquí a vosa casa, eh? E sondes uns grandes profesionais. Deso temos nota e dámoslle a toda Galicia esa nota. Moitas grazas. E o comedor oficial de marróns do programa. Estou en pleno proceso de recuperación despois da última vez que estiven aquí facendo unha entrevista á miña amiga Marlene e aínda estou co corazón polos aires. Así que hoxe me vades a axudar todos porque temos aquí un persoeiro, en fin, inclasificable. Cómico, axitador social, provocador, clown... Miren, xulguen vostedes mesmos, cabaleiros, donas e cabaleiros, hoxe con todos nós, Leo Bassi! Sit, sit, sit. Io pedia solo una cosa, di poter besarte sobre la tu boca. Ui, que carallo. Ui, pss, saca. E que? Es... He trabajado mucho en ex Unión Soviética. En Rusia se hace normalmente entre hombres de hacer un beso sobre la boca. Y yo me veo ofendido si tú no lo aceptas. A que? Do, do, do. Claro, vos como non cheirades ao alento. Chega aquí. Sit, sit. Séntese donde... ¿A dónde? No, allí, hombre. Va, donde quiera. Esa misma. Ui, que carallo. Tes máis ganas de marcha que vos sábados. Bueno, por lo que vimos a la hora de presentarlo, unha persona polifacética como usted, parece ser que el humor consiste en algo más que reírse. ¿O no? Lo importante es reír. Después que se ríe de una cosa o de un otro, non importa nada. La historia de pensar y reír en el mismo tiempo, no sé si es posible. Bueno, supongo que sí, ¿no? Es un ejercicio de pensamiento también. Yo te dejo de la mierda, vas y sigue, sigue hablando. Ah, vale, vale. <laughs> Encantado. Bueno, usted es una persona que, según los datos que nos pasaron, lleva acumuladas ya 11 detenciones en diversos sitios. Hai que actualizar la cifra, son 11, son más, son menos. Yo voy con la idea que vivimos solo una vez y no es que vamos a volver en otra vida futuro, no pienso que hay paraíso, entonces mi idea es vivir todo lo que puedo vivir en la hora. Y a veces lo que yo quiero hacer no es necesariamente autorizado de la ley. No soy una mala persona, pero yo pienso que sí, tengo ganas de hacer algo y esta cosa a veces va contra la ley, lo hago igualmente y por eso he tenido... Ah, carallo. Lo veo muy mal estas Va a haber cosas. hondonadas de Entonces, no, lo que estoy hostias. diciendo es que la ley, las detenciones es una cosa del todo relativo. Relativo porque la ley a veces dicen cosas que moralmente no son tan malos. Y entonces yo nunca he pensado hacer cosas malas, pero me han detenido haciendo estas cosas. ¿Y alguna de esas veces se acuerda? ¿Alguna curiosa, alguna especial? Bueno, yo me recuerdo de todo, incluso de las 11 veces. Una vez en particular a Nueva York, en el teatro Anne Sully, que es uno de los teatros más conocidos de New York, he comido una pequeña mierda sobre el escenario. Esto fue visto como un atentado al pudor en los Estados Unidos. Hay una cierta disciplina a nivel moral, y entonces fue detenido por eso, pero para mí ha sido una cosa importante porque era un teatro pijo. Y comer una mierda en un teatro altamente pijo era mi manera de decir que yo soy un payaso, soy un bufón y que no respeto las reglas pijas impuestas de la sociedad. Bueno, acabo nas Olimpiadas esta. A ver, ó, toma a pastilliña dos nervios. Mira, a ver, bueno, hai aquí un compañero mío que sabe aún máis de su currículum e que aparte hace un momento estaba pidiendo encarecidamente un beso de Leo Bassi, así que por favor, Xavier con nosotros aquí. Moi boas noites, encantado, señor Leo. Hola, Fran. Eu viña a falar de sus hazañas bélicas. Tengo aquí unos informes, estuve investigando. Primero, mergullarse nunha bañeira chea de nocilla, en Mantova, Italia, no ano 91. Teño outra que di, vende auga de grifo a 200 pesetas despois de dicirlle ao público que era auténtica auga do grifo. Teño outra que di que nunha xira Por as repúblicas soviéticas faise pasar por un ministro europeo do humor. Engaña a todas as autoridades e chega a dar unha conferencia ante 3.000 universitarios. Te paro en seguito, te paro ahí mismo. Todo esto es verdadero y hay otros 300 o 400 informaciones de este tipo que son verdaderos también. Y ahí es el punto. Otra vez, vivimos solo una vez. ¿Por qué vivir a mitad cuando uno puede vivir a tope? Y eso para mí es lo que veo en este programa. Vosotros como participantes, me gusta, me encanta, he visto el programa hoy, me encanta lo que está pasando, pero habría que ser más extremista. A buscar... Tengo una extremista, a ver qué le parece esta. A buscar la vida. Y entonces, por ejemplo, cuando estuve en la Unión Soviética, ex Unión Soviética de la época, llego ahí con un espectáculo que se llamaba Viceministro de la Risa de la Italia, que era el nombre del espectáculo. Pero me presentó así al aeropuerto. Las personas ahí en Uzbekistán han pensado que de verdad era un ministro y me han cogido, me han llevado al ayuntamiento de la ciudad, de la capital, he hablado con el alcalde y visto que todas estas cosas que ellos tomaban en plan serio, que era un ministro, he pensado, no voy a decir nada, no voy a decir que soy un actor, no voy a decir que era solo un hombre del espectáculo y voy a seguir a ver hasta dónde llega esta cosa de ministro. He vivido una semana en Uzbekistán y después de una semana me fui y ellos han seguido pensando que era un ministro, he encontrado todos los ministros, el presidente, y para mí eso es vivir a tope, es decir, no hacer las cosas de mitad. Si las cosas pueden, si uno puede aprovechar de una cosa, de aprovechar de esta cosa. Y entonces vosotros, ¿cómo las pensáis esta historia? 6 semanas en presencia de un público a la televisión. Okay. Es que no sé, hay algo en su cara que me da ganas de dar hostias, no sé por qué. Claro, claro. Pois, Xavier, gracias por ilustrarnos desa maneira. De verdad, un placer. Xa te salvaste. Moitas gracias. Mira, escuchad, hacemos una cosa, cambiamos las reglas de esta entrevista. Hacemos una cosa más íntimo aquí, mira, por abajo, aquí. Aquí. Oh, este ten un peligro. Hacemos la entrevista aquí. Debaixo da mesa, aquí, bueno, sí. Me siento un pouco Mónica Lewinsky, pero... Y luego... Pero te digo, tú non tienes el físico de Mónica Lewinsky, te lo digo Ah, pero sinceramente. afortunadamente. Sí, okay. No Mira, por nada, eh. Bueno. Mira, ahí estamos mucho más íntimo. Entonces, si tú tienes preguntas importantes, es el momento. Bueno, importante hasta un punto. Hay que vivir fuerte, hay que hacer preguntas importantes. No puedes decir a un invitado que non tienes preguntas Sí, aquí importantes. sempre temos Vamos. preguntas importantes. Leo Bassi, unha persona que tiene o seu propio partido político, que é con un militante, que é Leo Bassi, que é cómico, que é axitador social, que como se define vostede como Leo Bassi? Leo Bassi que é? Leo Bassi é... Allora, te voy a contestar seriamente. Yo no sé qué soy. De una parte, soy un bufón, un payaso, que tiene dentro de sí estos deseos raros. Pero de otro lado, soy un hombre del todo normal, un hombre, un padre de familia, respetable, que paga sus impuestos y que es actor, que juega la parte de un loco, porque no soy loco para nada. Entonces, ¿tienes otras preguntas? Porque veo que hay un mogollón de preguntas aquí. Vamos, Queda, sí. Vamos, imos ir rápido. Sí. Y, seguimos. Seguimos. Va, casi mellor que facemos arriba, porque aquí... Si tú quieres, Oh. yo me quedo aquí abajo, porque la imagen es interesante. Todas las Ah, bueno. entrevistas se hacen sobre las mesas, Pois con quedamos. sillas. Aquí es la cosa más íntima. Vamos, vamos, vamos. Sin problema. Ali presentou, tivo estos días, fixo unha enquisa por aí, pola rúa, no que quería ir a preguntar quen era Leo Bassi. Pero bueno, quen mellor que ela para dicirnos o que saliu desa enquisa. Ali, por favor! Bueno, séntome... Sí, bueno, tú te pones aquí, Sí. tú te pones donde quieres. Sí, E usted se pone aí. Moi ben. Pois así, xuntiños. Sí. Bueno, Leo, pois eu tamén son Leo. Sí? Sí. Por qué? De zodiaco. Tamén son Leo. Y yo digo francamente, odio toda la historia, horóscopos, zodíacos. Sí. Entonces Sí, eu empiezas tamén, ya mal conmigo. Entonces, digo, Eu non creo neso tampouco, eh. Entonces, ¿por qué hablas de No, estas digo eu, tonterías, porque, por favor? Porque tamén son Leo. Tamén son Leo, como usted. Pero bueno, a ver, estuve en Santiago e fixen unha encosta por alí e a xente está toda contenta porque usted está aquí en Galicia, sabe? Sí. E bueno, nada máis oír o seu nombre, ah, está aquí Leo Bassi. Bueno, todo o mundo se botaba ás cámaras e quería salir na tele, quería que lle faceran uns preguntiñas e moi interesante. Y me encanto, me alegro de esta idea, más que todo porque es la primera vez que vengo a Santiago, entonces esto me alegro de una manera excepcional, tengo vibraciones, que vamos a ver este vídeo. Estou buscando a Leo Bassi, para onde se foi? Para allá. No, está para allá. Para allá, seguro. Para allá. Sabe quen é Leo Bassi? Leo Bassi? Sí. Pero non teño ni idea. Sabes onde queda Leo Bassi? Esta iglesia quen a construeu Leo Bassi. Que lle parece que Leo Bassi foi nombrado peregrino do ano? ¿Quién? Quen é máis famoso, Morris ou Leo Bassi? Home, eu a Morris non o coñezo, pero a Leo Bassi sí, porque estudiei con el. Eu recordo que xa o expulsaran do colexio, non era un tipo bastante baixo, bastante mala leche, así cunhas gafas moi de culo de botella. Usted conoce ao famoso futbolista Leo Bassi? Está aquí Farruco, vamos a preguntar se conoce a Leo Bassi. Hola, oh, I'm sorry. Pareceulle ben que botaran a Leo Bassi da casa de Gran Hermano? Ay, yo de eso no sé nada, hija. E sabe quen é Javito? Sí, sé quién es Javito, pero no. Pois Leo Bassi era a súa competencia, non sabía? Leo Bassi. Que naturaleza haciendo de imbécil. E Javito? Javito, madre mía. Está tapando porque sabe que vai a vir Leo Bassi, non? No entiendo español. Que lle parece que Leo Bassi toma alternativa como torero aquí na plaza esta do... Un torero aquí. Oh, ¿y el toro? Conocen a monseñor Leo Bassi? No. Oye, mira, que lle parece Leo Bassi como torero? Sí, non o paso del tema, no. Vistes por aí a Leo Bassi? Traballo. Mira, se é candidato a presidente da Xunta. Non me puedo parar, non me puedo parar, que non me paro. Caramba. Non sabe nada de Leo Bassi? Que opina de que Leo Bassi sea candidato a presidente da Xunta? Nada, está claro que nada máis nombrar a Leo Bassi todo Dios se escapa. Eu non sei que pasa aquí hoxe, pero bueno. Mire, usted sabe quen é Leo Bassi? Es un payaso. Gracias. Ali, menuda temeridade fixestes falando e xuntando a Leo Bassi cos de Gran Hermano, eh. Nada máis nombrar o nombre del todo Dios se escapaba alí levaban o fuego. Io, bueno, sinceramente, he visto esto vídeo como una cosa muy buena. Tú seguramente eres una persona muy buena, una persona simpática, buena. Y, pero en mi gusto, por ejemplo, de pedir a unas monjas quién es Leo Bassi es... Eu xa sabía que usted me había de dicir eso. Sí, pero porque que no, eu teño yo no tengo nada contra las monjas, pero eu tampouco, eh. no son no es mi público. No. Y veo una cosa, a nivel incluso de la Galicia, son unos horas solo que estoy aquí, porque he llegado hace poco al aeropuerto y he visto unas personas con un calor humano, una inocencia, una simpatía, pero en un programa di televisión como esto, lo digo francamente, falta algo en este programa de televisión. Sí. Sí, porque no puedes hacer un programa de televisión simpático, alegre, toda la gente así, allá. Cuando el mundo de hoy son tiburones, los programas buscan audiencia, no puedes hacer una cosa inocente, gallego, como esa, cuando hay que impactar. Pero Por ejemplo, en este momento, ¿cómo hacer para impactar y para que toda España hable del programa de televisión de Galicia? Por ejemplo, si yo mataba a 5 personas ahora, no, lo digo en plan juego, pero si yo sacaba una pistola y mataba a 5, se hablará de todo en todo el mundo, hasta la televisión americana, espectáculo trágico en Galicia, 5 muertos, esto es noticia. Sí, noticia. Pero del otro lado no puedes hacer, ¿tienes algo que decir? No, No, ok, solo iba a despedir a Ali, Sí, que hoxe tiña que me vou. marchar, Bueno, porque Leo, dálle pois medo. un placer. No, pero esta lección era para mí muy importante. Hay que impactar, ¿vale? Sí, es una cuestión de tener energía, fuerza cuando uno hace una cosa. Por ejemplo, gracias. Vale, adiós. Yo. He dicho que hay que hacer algo impactante, incluso con el público. A mí me asusta ese maletín. Sí, pues, hay que pensar que no hacemos el espectáculo solo para esta gente, estamos haciendo el espectáculo para la gente en sus casas. Y a la gente en sus casas le encanta a ver la desgracia de otras personas en un estudio de teatro y de televisión. Por ejemplo, mira, es una cosa muy sencilla. Esto es espuma de afeitar. Con esto de espuma de afeitar, que vale solo 2 euros, voy a cambiar radicalmente el estudio y el rapporto entre actores y público. Con 2 euros solo, ves que no es un problema de presupuesto. Sí. ¿Cómo te llamas? Fran. Y la había olvidado, gracias. Me recorda a Mónica, sí. Gracias. Ah. Señores y señores, telespectadores, en este estudio hay 250 personas. Hola. En pocos instantes, en este estudio habrá 249 personas felices y contentos. Y una persona non tanto contenta, non tanto feliz. Esto es espuma de afeitar, con esto no puedo matar, no puedo herir a nadie, pero en pocos instantes voy a poner esto en la cara de alguien en el público. Con la idea, por cierto, que esta persona entonces no será feliz, será cabreado, creo. Pero, ¿quién se importa de él? Porque lo importante son los demás felices y contentos y toda la gente en sus casas felices y contentos también. Ahora os voy a enseñar una cosa psicológica muy importante. Mira. Cuando camino aquí, ¿qué pasa cuando camino en el público? Pasa que la gente que está al lado del pasillo tienen, como se dice en Italia, el culo stretto. El culo estrecho. ¿Por qué tienen miedo? Entonces, si yo voy aquí, esta gente aquí tienen el culo estrecho. Pero la gente abajo se están relajando porque ya no estoy, yo estoy aquí. Entonces, si yo hago así, puedo hacer abrir o cerrar el culo de las personas que están al lado. ¡Ah! Mira, soy un poco psicólogo también y veo que todo el público por ahí son muy jóvenes, todo el público por ahí joven, pero aquí es un poco especial. ¿Ustedes quién son? ¿Todos juntos? ¿Sí? Sí. ¿Sí? ¿Tenéis una razón particular de estar en este estudio? Sí. ¿Cuál es? La de Iris. Venir a aplaudir. Easy. Entonces, son parentes de Easy. El que tiene los ojos raros, un poco... Sí. Parece un asesino perverso. Es verdad que tienen todos los mismos ojos, es verdad. Bueno, a ver. Si yo doy el plato por ahí... Señora, ¿os gusta usted hacer placer a otra gente? Sí, sí. A túa nai de... Ui. Ah, mira, hacemos otra cosa. Esto era nada. Yo pido 12 pasteles de nata. En la tarima, por favor, en el teatro. 12. ¡Ajá! Tranquilo. Ajá. Fran, dime una cosa. Señores y señores, todo el arte de tirar una tarta a la nata en la cara de alguien es elegir la persona justo. Cuando yo he dado la vuelta del estudio era para asustar al público y crear confusión. Pero la persona que tendría que tener esto en la cara es la persona más importante en este estudio, el jefe, el, ¿cómo se llama? El presentador. No sé. Fernando, Fernando. Que veña, que veña. Aí, aí, que veña. Y también Boas Fernando. noites, don Leo Bassi. ¿Qué tal? Yo perfecto, ¿Cómo está? tú No. menos, pero bien, perfecto. Quiero también la persona que en este momento está en los puntos más altos. No, non vamos señalar, non vamos. No, Isi. no. Veña, Isi, vete pa cá. Isabel, Isabel, Isabel. Isi. Sempre el mismo, ¿eh? Sí, pero eu teño moito medo a usted. Mira, hay una cosa, yo en todo sinceridad me gusta cómo te presentas, me gusta la manera que hablas, esta alegría y todo. Y hay una cosa que hace ya semanas y semanas y semanas que he soñado. Si lo puedo hacer. Que vou comer tarta. No. Pouco. Es el pelo que parece de plástico. Es, de gomina. Hay una gomina, hay un brillo y yo quiero... Pero Ese é lo peor que lle pudo facer, lo peor. Estás mejor así. Ok, ¿qué significa tirar una torta a la nata, tarta a la nata en la cara de alguien? Es hacer perder la dignidad. No, espera, espera. Ah, bueno, ben. Yo quiero que tú decides, que tú eliges por tú mismo de recibir esto en la cara. Si tú me dices no, no lo hago. Si tú me dices sí, a rodillas diciendo, por favor, quiero la tarta en la cara. Eu sei que o público do Rei da Comedia vai dicir que non. Y ahora te voy a decir por qué es importante para ti de aceptar la propuesta. Es decir, que vivimos en un mundo donde en la calle, en la realidad, toda la gente intenta de ser señoritos, un poco pijo, y yo creo que nosotros artistas tenemos una misión como cómicos de ir contra esto y demostrar que en la vida las apariencias no son todos, que podemos reír de nosotros. Entonces, si tú me dejas poner esto en tu cara, tú demuestras al público que tú tienes una ética, una filosofía superior a la media normal en Galicia. ¿Estáis de acuerdo? Sí. Ahora, visto que también los aspirantes son de acuerdo, es por eso que he llevado todos los otros pasteles para vosotros también. Y voy a pedir a vosotros de coger pasteles cada uno y pensar, meditar. Por favor, Pásame un, pásame. Momento, por favor, tú te acercas también. O de cómico e todo moi ben, pero non me convenceu, eh? Espera. Tú, ¿cuál es la razón de tu existencia sino dar placer al público? ¿Es verdad o no? Sí. Si tú le pones en tu cara este plato de pastel, creo que el público será feliz. ¿Es verdad o no? Ah, Sí, sí. Despois da cresta que teño... Ahora, coger todos los platos, señores y señores, vamos a demostrar que no Rei de la Comedia non somos pijos. Non somos como el Club de la Comedia, que son pijitos de primera categoría. Y entonces, cuando empezará la música, espero que los aspirantes, incluso el presentador, habrá esta fuerza moral de poner las tortas en su propia... Mira, mira, mira. ¿Todos de acuerdo? ¿Listo con la música? ¡Música! ¡Stop! Señores y señoras, señores y señores amigos, la vuestra reacción ha sido maravilloso, perfecto. Y ahora os voy a dar un beso a todos. Música, música. No, stop, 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 stop. Raquel! Quen dixo de vos que sí? No, no, no. Un besito, un besito, un besito. Un besito. Señores y señores, la pregunta es... ¿Qué pasa? No. Por favor. Yo creo... Besito, besito. Temos que marchar a publicidade. En serio. ¡Qué pena! ¡Isabel! Señoras e señores, saibamos como están as votacións desde que rematou a semana anterior ao programa ata este momento. Vanos a axudar Ernesto Chao e Morris. Pois, en fin, moitas gracias vamos, un aplauso para todos, para que vexades que nós tamén nos pringamos neste programa, pero de outra forma, pois vamos ver os postos que ocupades. Eu empezo por David. David, un paso ao frente. Aí estás. O teu monólogo foi fabuloso, ese par de palabriñas que había que adaptar eran un par de palabras malsonantes, pero en fin, David, ti que posto crees que ocuparás? A min tanto me ten, a mí co esto de hoxe xa este xa o último. Non sei, eu que sei. Imos ver entón o tanto por cento que de votacións que tuveches nesta ocasión, vale? A ver que fixo. Votación para David, posto David o 14,5. Non estivo mal. Eu penso que hoxe deberían gañar todos, porque despois de pasar todo o que pasaron, merecíano, non? <laughs> Pero bueno, eu quero animar a Lidia porque estivo moi ben no gag da banda. E logo, na guerra de tartas, foi a que mellor aguantou o tipo. Polo tanto, Lidia, dá un paso por favor e boa sorte na puntuación. Cal é a puntuación? Eu quero unha ducha. Quero unha ducha. Pois 14,5, 5,9 e agora é o turno do que teño aquí ao lado, non che vou dar a man, Melchor. <laughs> Pero neste caso, Igual te quedas con ela porque se pega. Un paso ao frente, Melchor, e ánimo. Fixeches unha reportaxe sobre a festa dos percebes magnífica, supoño que os percebes a ti che gustan bastante. Este A ver si lle gustaches ao público e como foron esas votacións. Para Melchor. Melchor o 12,5. Gracias. Eu creo que hoxe merece unha mención especial Fran, porque aguantar a ese gamberro de Loba si ten o seu mérito, sobre todo cando estaba debaixo da mesa, que non sabía o que ia pasar aí. Fran, por favor. Paso, bueno, son o jetor, non fixen a mili. A ver que puntuación ten Fran. Tócame agora nomear a min a Ali. Ali, estiveches fantástica no esquexa aquel do principio con aqueles grandes actores que estiveches. E despois, a reportaxe que fixeches tamén sobre o impresentable. Quero dicir o gran actor que é Leo Bassi. Así que a ver esas puntuacións para Ali. O posto de Ali, 11,6. E agora toca o turno a Xavier, que Xavier nos contou un chiste, pasa, un chiste graciosísimo e ademais tamén participou na entrevista de Leo Bassi, que tamén tiña o seu risco, eh? Que puntuación temos para Xavier? 10. Moi ben. E agora, señoras e señores, xa me queda pouco que dicir a min. Temos que darlle enhoraboa a quen vai de primeiro nesta puntuación, que como non, Isi! Gracias! E hoxe estou cansadísimo, xa non dou ni falar, xa vou quedar sin voz, vou quedar mus por falo por señas, que aunque sea unha patadas ou como sea. Eu hoxe darlle as gracias que non me canso de repetir, digo, aunque sea 700.000 veces seguidas ao público por aguantar a calor que aguantou hoxe aquí. E que máis? E despois, os de A Estrada, que están aquí todos, a Pontevedra. E aos meus amigos que lle quero moito. Eso é todo. Ben, Ernesto Chao, non vistes a batalla? Sí que vimos, sí que vimos. E non ides levar nada. No. Eh? Adeus. Estiveron con nós Morris, Ernesto Chao. Gracias. Onde vai Leo Bassi? Moitas gracias tamén a Leo Bassi, que ao mellor nos sorprende Non quixo saír. calquera das súas por aí. Nós, mentras tanto, se é que non ven.